ao director daquela historia e as autoridades en xeral, despois de que eles pediran permiso para facer as grabacións pola península, non lles gustou moito esa idea de que un tipo con unha grabadora, un tipo americano con unha grabadora en tempos do réxime, anduvera por aí grabando, non se sabía moi ben o que. Entón, empezou a facer as grabacións precisamente no noso país, en Galicia. Entrou pola zona da Mezquita, precisamente, polo sul da provincia de Ourense, seguidos a 400 ou 500 metros por unha parella da Guardia Civil, que sigilosamente iba seguindolles as pegadas para ver que era o que iban a facer con esa grabadora, non? E chegaron a unha aldea de Xinzo de Limia, non? Chegaron a Limia e chegaron a unha aldea que creo que era Faramontaos, ademais. E ali en Faramontaos atopáronse con un capador de porcos, un daqueles afiadores, eran capadores de porcos, en este caso tamén era afiador, non? Facían un pouco de todo, estes tipos do renacemento, pero do día a día, prácticos realmente. Entón aquel home andaba con un chifro, vale, construído por, creo lembrar que por 5 tubiños, que tiñan unhas dimensións cada tubo, non? E entón el facía unha melodía, sabedes esas melodías que facían os afiadores, verdade? Pero este facía unha melodía realmente singular, unha melodía curiosa, moi ben timbrada, con unha afinación moi modal e moi antigua, e diría el, aquí está o capador, disposto, listo para capar os porcos, afiar un coitelo, arreglar un parangas ou unha bella pota. E o americano quedou absolutamente asombrado e absolutamente maravillado con aquela figura daquele home que tocaba aquele instrumento tan primitivo, non? Desplegaron a máquina grabadora que era moi grande e a súa axudante e dispuxeronse a gravar a este home que se chamaba José María Rodríguez. Isto foi o 27 de novembro do ano 52, nun inverno moi complicado, non? Era un inverno tremendamente duro, non? Quitaron a grabadora. Hai unha fundación, Alan Lomax, que podedes buscar na rede, na que aparecen as grabacións originais deste home, varias tomas ademais das grabacións deste home de Alan Lomax, nas que lles darles ademais a introducción, dice 1, 2, 3, ya puede empezar. Entonces os informantes empezaron a tocar. Bueno, José María colócase co seu chifro, dalle a entrada e o tipo toca aquelo. Queda registrado en aquelas bobinas e o señor Lomax continúa a súa viaxe peninsular, grava parte das músicas relacionadas coa Semana Santa, en Extremadura, en Andalucía, grava algo de flamenco, grava en Jaén os homes que van a Aceituna, bueno, fai todo tipo de grabacións que están aí, que son moi curiosas, realmente bonitas, E no noso país tamén fai máis grabacións, fai grabacións en Corcubión, en Fisterra, na Coruña, bueno, en varios sitios. Graban aquel capador de porcos, queda aquel registro feito, e uns anos despois, pode ser no 54, unha cousa así, no 54, unha cousa así, a Columbia edita unha serie de discos, non? Eses discos, además, chamabanse Librería da Música Folk e Primitiva do Mundo, que era unha colección de discos, non? Máis tarde, por certo, as grabacións que Lomax fixo en Galicia se editaron non hai moito tempo, no ano 2001, co nome de Spanish Recordings ou algo así, estaban aí incluídas esas grabacións, non? Bueno, a Columbia editou aquela colección de música popular que caeu nas mans de dous grandes músicos de jazz. E aqueles dous grandes músicos de jazz se quedaron absolutamente flipados, pero flipados e abrallados coa grabación do capador de porcos de Faramontaos. Así que gravaron un disco mítico da historia do jazz
que ademais creo recordar que empezaba con ese tema, con unha versión dese tema, tocada por unha big band de 25 músicos. Os arranxos e a dirección musical era de Gil Evans, un monstro do xénero, e o solista que imitaba ao capador de porcos nun tema que deron en chamar de Pan Piper era Miles Davis. E unha masa coral, esa masa da Big Bang, facendo unha especie de fondo tremendamente, con moita tensión, e Miles Davis soleando e facendo unha especie de fantasía, pero tremendamente recoñecible do que tocaba o capador de porcos de Faramontaos. E esa é a maravillosa historia do capador de porcos.